Pois todo preparado para rematar o programa O Grande, hoxe con Carmiña como protagonista, que quen sabe se será capaz de levar todo o que temos nese bote. E se vos tamén queredes subir a experiencia de xogar aquí en vivo e en directo o Atrápame, xa sabedes, mandadenos unha mensaxe ese 618-388-087. E quen sabe se algún día podedes levar o bote, un bote que hoxe está en 30.000 eurazos. Carmiña, que bonita cifra, Que sempre cando son como redondiñas como que gustan máis, non? Sí, que sí. Me dite que igual é mellor 30.100 que 30.000 solo, pero eu que sei, parece máis chuliña. Non está mal, Rodrigo? Home, non está. Eu creo que a túa fillada aí para o agasallo da comunión pode ir tranquila, Bueno, non imos ser todos para ela. Para a madriña tamén. Tamén o merece, claro que sí. Porque a madriña, se quere levar o bote, terá que acertar 5 preguntas. Cada unha terá unha recompensa de 100 euros. Pero se crava as 5 respostas correctas, levará todo o que hai no bote. Iso sí, serán 5 preguntas cada unha da súa categoría. E hoxe, coas que imos a xogar, son esas que ves. Xogaremos con sitios, fútbol, símbolos, Chile e compositores. 60 segundos por diante e 30.000 eurazos como 30.000 soles. Carmiña. Vale. Preparada? Ala, vamos. Veña, moita sorte. E tempo. Sitios. Cal é o faro romano máis antigo do mundo en funcionamento? A Torre de Hércules. É correcto. Fútbol. Quen foi o primeiro adestrador do Real Club Celta? Paso. Símbolos. Unidade de intensidade de corrente eléctrica co símbolo A. Amperio. É correcto. Chile. En que cidade chilena se rexistrou o maior terremoto da historia en maio de 1960? Paso. Paramos o tempo. A falta de 33 segundos é moi bo inicio, porque demos xa a Torre de Hércules, demos co Amperio, faltarános volver a esa segunda categoría, a de fútbol, onde buscamos quen foi o primeiro adestrador do Real Club Celta de Vigo, e temos por diante outra categoría máis, a de compositores, que ainda non sabemos o que aí hai. Ten pinta de que a Chile imos volver, porque desta pregunta pasaches, a ver cal é a cidade chilena onde se produciu ese terremoto en 1960. Preparada para continuar? Vamos. Pois veña, 33 segundos por diante. E tempo. Compositores. Quen compuxo para Elisa? Schubert. No. Non é correcto. Fútbol. Quen foi o primeiro adestrador do Real Club Celta? Non é correcto. Chile. Cidade chilena. Non é correcto. Compositores. Quen compuxo para Elisa? Vivaldi non. Non é correcto. Fútbol. Quen foi o primeiro adestrador do Real Club Celta? Non é correcto. Chile. Valparaíso. Non é correcto. Compositores. Quen compuxo para Elisa? Mozart, non. Non é correcto. Fútbol. Quen foi o primeiro adestrador? Ai, ata aquí. Ata aquí. Tempo. Dime o para Elisa porque de verdade... O para Elisa, o de ti-ni-ni-ni-ni-ni-ni-ni. Non era Mozart, era Beethoven. Ai, de verdade. Era Beethoven como o can. Logo faltábanos ese primeiro adestrador do Celta, que foi Francis Cugui. Foi o primeiro que adestrou o club olívico. E en Chile está Valdivia, que era a cidade que buscábamos, onde se registrou ese terremoto no ano 1960. E da así, dos acertiños que teñen premio e que teñen mérito. Así que vayan pro seu peto eses 200 euriños. Ben xogado, Carmiña. E no próximo programa o bote que segue a medrar. Xogaremos por 30.200 euros. Así que non o perdades. Vémonos ata a festa.